sobre a importancia da toponimia. A lingua, como é sabido, non é unha construción natural, quer dicir biolóxica, a non ser que a consideramos a escrita inevitablemente a natureza humana, isto é, natureza social e cultural. Nomear a terra que se habita, os lugares que se tripan é, por tanto, un traballo plenamente humano. O primeiro esforzo, certamente, de dominar o medio en que se vive, de posuílo a través dun nome. A capacidade nominadora e posuidora dos nosos antepasados resulta, ollando a sincronía actual, prodixiosa. Teñas en conta que o nomenclátor da Galiza supón prácticamente a metade dos topónimos do Estado español. Isto significa de seu unha profunda e persistente humanización da terra, unha íntima simbiose entre paisaxe e poboadores, entre ser humano e hábitat. De aí que falarmos de toponimia galega significa entrarmos nun mundo ricaz, variadísimo, semánticamente moi fecundo, en que tentaremos dar unhas liñas de clasificación orientativas que axuden a comprender, ao menos, a xénese e sistematicidade deste corpus lexical. A toponimia, pois, está constituída polos nomes propios de carácter xeográfico ou topográfico, isto é, os nomes dos lugares e de todo tipo de accidentes da orografía, ríos, montes, vales, lagos, cabos, praias, etc. Aínda que o estudo particularizado de cada grupo constitúe unha subdisciplina con entidade propia. Na súa cantidade e diversidade, a toponimia constitúe un capítulo fundamental en relación á historia lingüístico-cultural dos povos, xa que é testemunha viva das diversas circunstancias que unha comunidade sofre ao longo do tempo, refletindo o devir político e sociocultural desa comunidade. No caso do galego, mostra tamén os estigmas da colonización lingüística sufrida durante varios séculos polo español, de xeito que ás veces é difícil a recuperación da denominación autóctona, esquecida durante anos pola imposición da denominación española, ás veces aberrante.